benvidos a unha nova edición de Vigo Debate, hoxe coa nosa mesa política e asuntos interesantes que tratar. Antes de nada, pois un dos nosos convidados habituais está de cumpleaños, así que moitas felicidades, Manuel Orío. Muchas gracias. Que tal? Pues y gracias por venir en un día como hoy, Bueno, podías hombre, estar ahí eso en una sobremesa tranquilamente. No estorba nada, esto, todo lo contrario. A la edad que yo tengo, ya cumplir años pues, suele ser un premio, ¿no? Así que muchísimas gracias por la felicitación. Como te decía, tienes la misma edad que el Florentino Pérez, sí, pero estás mucho mejor de cabeza. Non de cabeza y de cuerpo. Y de cuerpo. Non dices esas tonterías que dixo el once, porque válgame Dios. Sí. A mí todavía esta me funciona. Bueno, tamén presentamos a exconcelleira do PP, Teresa Cendón, que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde, pero a min o que me gustaría é que Serafín, que canta moi ben, eu que canto moito mellor que el, que lle contáramos o cumpleanos feliz. Veña. Se vos atrevedes. Veña, Serafín. A unha, as dúas, as tres. Cumpleaños feliz. Cumpleaños feliz. Me vais a emocionar muchísimo. Te deseamos todos. Cumpleaños feliz. Muchas gracias. Vale, impresionante. Da gusto con vosotros. Da gusto empezar así. Serafín Otero, exsecretario comarcal da CIGA, boa tarde. Moi boa tarde. Xulio Calviño, exconcelleiro do PSOE, que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde. Bueno, isto así para tranquilidade, pero o tema que traemos para vir hoxe, cuidado, porque estamos falando dun asunto moi importante. Xa sabedes que tras 2 anos de investigación, o xuiz instructor atribúe a concelleira de Seguridade do Concello de Vigo, Patricia Rodríguez Calviño, e ao dono da atracción dos Saltamontes, delitos de homicidio por imprudencia, por tanto, imputados ambos. Antes de que se abra o xuicio oral, se anunciaba o Concello de Vigo que iba a recurrir esta imputación, e temos tamén a reacción da oposición, do PP, do BNG, que aínda que parece que coinciden no fondo, na forma parece que hai diferencias. Así que, veña, Xulio, vamos a comezar contigo, porque é unha situación delicada, e a pregunta está en riba da mesa, se pode seguir como concelleira ou pode manterse á espera do que ocurra nese suizo. Vamos a ver, eu ademais teño a experiencia de ter tido a mesma responsabilidade que Patricia, A de seguridade. que por certo tengo apellido Calviño meu, pero tamén, non pero non coincide, sodes familia, non somos non? primos, Vale. non somos familia, pero fun concelleiro de seguridade e supoño que a miña experiencia valdrá para algo, non? Pero me parece moi triste a situación e como se está utilizando máis, non? Eu podo decir pola miña experiencia de que a revisión das autorizacións, das atraccións das feiras é un proceso que antes tiña unha norma, agora a Xunta a modificou, teñen que cumprir unha nova normativa UNE máis complexa, moito máis exixente, que, por certo, non ten todavía organizado como se aplica o reglamento como tal para ver que atraccións teñen que cumprir a cales non. Hai cousas que están todavía sin desenvolver nesa normativa, dai os problemas cara as festas do Brán, pero o que sí podo decir é que o Concello o que fai é, primeiro avalado por administrativos e técnicos, revisar a documentación pertinente que corresponde. Entre elas ven a revisión anual que se fai en taller, que evidentemente é competencia da Xunta de Galicia, revisión que esta atracción tiña pasado. Parece ser que o problema é un mal estado das roscas da unión dunha das non sei que Dos brazos, pero bueno, non sei como se chama. Sí, creo que son brazos. A cousa que dá voltas, non? Que o problema é dese tipo, e podo decir que o Concello nese tema concreto pinta moi pouco, porque é un tema que supera incluso o propio montaxe, é algo que se fai unha revisión anual, é como o apriete das rodas do noso vehículo que non estamos revisando permanentemente. E non tería moito que ver, pero evidentemente o que non cumplía é que non tiña toda a documentación según os informes administrativos e técnicos. Da miña experiencia, o papel de concelleiro neste tema é firmar o que che plantexan os técnicos,
é a última firma que neste caso di que non estaba toda a documentación pertinente, co cal non podía poñerse en marcha esa atracción. Eu, dende logo, paréceme tremendo que a unha compañeira lle este pasando o calvario que está pasando, porque eu podería ser eu perfectamente, como concelleiro de Seguridade nos anos que estuven, que non fun moi mal valorado, a miña xestión foi, bueno, non o teño que decir eu, o din entre outros os medios de comunicación, pero podía ser eu perfectamente o que estivera nese papel, co cal non acabo de entender, salvo porque o xuez entenda que é un xeito de asegurar a familia, coa que me solidarizo totalmente, pero eu creo que hai xeitos de que a administración sexa participante na compensación que ten que ser esa familia por un morto e os feridos, e outra cousa é achacar personalmente dun delito, ademais, casi o homicidio, a un responsable político, de verdade, de verdade. A política non é eso. A política non é eso. Creo que a oposición está tratando de utilizar dun xeito partidista e electoralista un tema que obviamente ten pouco que ver coa política. Eu quero poñer a política moi alta, porque eu, como concelleiro, por exemplo, sufrín 2 ataques con cócteles molotov na miña casa, sin comelo nin bebelo. Unha foi pública, outra por razóns de alarmismo e razóns policiais non se fixo pública, pero quen se vai a dedicar á política se hai este tremendo problema? De verdade, eu non entendo, espero que o propio xuez, antes que a Audiencia Nacional, revoque esa imputación, porque me parece tremendamente injusta nun tema no que o Concello, ademais, podería ter feito moi pouco, absolutamente, prácticamente nada. Bueno, escoitamos os demais. Teruca. Bueno, eu para nada estou de acordo co que di Xulio. Hai que recordar que non é un só feito, vamos a facer historia dende a chegada desta concelleiro ao Concello. Pero estamos valorando unha cousa, non me mezcles o resto da xestión, porque estamos falando dun tema concreto que é moi grave. Non, porque pode ser un motivo para pedir a súa... Déixame falar, pode ser un motivo para pedir a súa dimisión. Esta concelleira que ti tantos defendes e que inicialmente aclarache que non era parenta túa, por algo será, porque a mellor non ten moita defensa, xa ten seis mortes sobre as súas costas. E recordo, outono do 2023 foi nefasto para esta concelleira. Incendio no edificio de Alfonso X. Ali morreron 4 persoas, 3 deles netos, con un informe previo da policía e dos bombeiros que decían que o cuadro eléctrico estaba en mal estado. Ese cuadro foi o causante deste incendio con 4 mortos. Ninguén do Concello saiu a dar explicacións, nin ela, nin o alcalde de Vigo. Quen saiu? Os bombeiros, para decir que mentía, cando ela decía o número de efectivos que actuaron nese momento, porque os bombeiros estaban reclamando que estaban por debaixo dos mínimos establecidos. E ela dixo un número máis elevado dos que actuaron. Eso o primeiro, o sea, 4 mortos e mentiu. Segunda actuación, o mes seguinte, probas de luz no halo. Ali vimos como esta concelleira e o alcalde de Vigo se reían contra os traballadores de Vitrasa en folga. Unha actuación moi pouco ética e con moi pouca falta de educación. Mes seguinte, decembro, problemas de seguridade no Nadal. Dimite o responsable de seguridade porque di que non se está cumplindo o programa de seguridade e na Rúa Colón había que ter un destacamento que non estaba. Xa levamos 3 en 3 meses. Pero, bueno, ademais desto, un bombeiro que estaba
facendo tarefas por riba das súas funcións en Bouzas. Outra morte, xa levamos 5. E agora, no 2024, esta situación tan penosa que dices ti, contáchenos as averías que tiñan, pero que non se trata das averías que tiña a máquina, é que ela mandou un correo dicindo que non estaba autorizada esta atracción nas festas de Matamá, sin embargo non dixo que había que pechala. O sea, os policías tiñan coñecemento, pero ela non indicou o que había que facer. Isto é unha neglixencia. E en base a isto, está imputada polo xulgado. O xulgado, curiosamente, desimputa o presidente da Comisión de Festas, que o Concello parecía que quería facelo responsable, desimputa o policía, desimputa todo solo, imputa o propietario da atracción e a concelleira. E con esta situación, nin ela dá explicacións, nin o alcalde dá explicacións. E que, vamos a ver, é que isto ten que ser unha dimisión de inmediato, porque creo non ter recordar que na Xunta de Galicia un conselleiro presentou a dimisión únicamente por unha denuncia, e saiu exculpado, saliu exculpado, pero presentou a súa dimisión só con unha denuncia. E o Partido Socialista nese momento decía que o conselleiro xa tardaba en presentar a dimisión, e a presentou de inmediato. Entón, a miña pregunta é, por que motivo o alcalde de Vigo é cómplice desta actuación? Por que non cesa esta concelleira? Que ten que protexer? Ten algo que tapar esta concelleira? Pois mira, non o sei, pero pode haber dúas cousas, o que realmente é unha neglixente absoluta ou unha segunda cousa que sería peor. O risco de que se produza un accidente é bastante leve, non vamos a enfadar nin a Comisión de Festas, nin os veciños de Matamá. E por que a protexe o alcalde? Pois, curiosamente, esta conselleira era a que presidía aquela mesa de contratación do grupo musical Guns N' Roses. Pois sí, Xulio, sinto moito, era a que presidía. Efectivamente, era a que presidía, era a que protexeu ao alcalde dunha condena de prevaricación, con unha actuación tamén neglixente. Serafín. Sí, bueno, eu creo que a verdade é que me hubiera gustado que as explicacións que deu Xulio, pois que as hubiera dado o Concello. É dicir, aquí estamos falando de cargos públicos, non? De cargos de políticos. E os políticos, eu creo que unha das obligacións que teñen é que den a cara cando hai algún tipo de incidente, non? Para eso tamén os votamos, para eso os eleximos, non? A verdade é que levamos 2 anos esperando, 21 meses, esperando que tanto esa concelleira como o alcalde que den algunha explicación, e que non deron ningunha explicación, Xulio. Ese é o gran problema que tivemos en este caso. E como única explicación, o que decía Teruca, que é certo, decir, culpando a outros, inda por riba con un acto moi claro de cobardía por parte do goberno local. Un acto de cobardía. Eu creo que en política, a hixiene política, cando hai algún tipo de imputación, debe de prevalecer absolutamente sobre todo, porque é importantísimo que eso se faga. E seguramente é algo que se viña facendo dende sempre. Seguramente. Eu non o sei, pero seguramente, por eso ti disculpabas a situación. Pero claro, é que, oye, que aquí hai un morto. E cando hai un morto, hai consecuencias. E todos os que en algún momento tivemos un cargo público, un cargo político, pois tivemos que asumir consecuencias cando algunha das nosas cuestións en materia de xestión, bueno, pois tivemos que asumir. E hai que asumila, e temos que obligar, e por eso a oposición ten dereito en este momento a solicitar de inmediato, que só decíamos dende un principio, o tema do cese da concelleira. E que se a concelleira non cesa, é que eu realmente, e o digo así claramente, eu creo que o que ten que cesar é o propio alcalde, porque é o máximo responsable do Concello. É o máximo responsable. Dicir, o que non podemos é
ir a por o bedel que está na entrada do Concello porque non levou o papel como se tiña que levar e non chegou a tempo. Non. Si ese foi o fallo, hai que decilo claramente. Pero está claro que tras a imputación que fai o xulgado, que todo eso se libra. Todo eso se libra e ao final exclusivamente cae no que nos decíamos dende un principio. Decir, a responsable concelleira de seguridade e, lóxicamente, o dono da atracción. Porque está claro que a Policía Municipal non ten competencias si o que ten o mando, que en este caso é un mando político, non di precintar e paralizar. Precintar e paralizar. Estamos dicindo que era un tema de papeleo, porque non estaban todas as revisións e todas as cousas en condicións. De unha atracción, por certo, que entendo, dende o meu punto de vista, que non debería existir e non se debería poñer en ningunha das festas que hai en todo o Estado español. Eu montei en ese tal, eu sempre fui un tío así bastante pouco precadido, decir que sempre me botei un pouco pa diante e a verdad que aí sentí medo. É dicir, nunca máis montei, porque me parece que as atraccións, cando teñen un risco, onde teñen que estar é un parque de atraccións, que é onde se controlan, como teñen que estar. Estamos falando de atraccións peligrosas, que tes que estar aflosando, tes que estar apretando tuercas, tes que estar continuamente, porque se montan e se desmontan, e que acaban en un sitio e van a outro. Que medidas de seguridade temos? Eu creo que hai que empezar a controlar esas cuestións. Xa houbera un problema con esta atracción en Bouzas, outro accidente, creo recordar que 2 ou 3 en outros concellos. Sí, sí. Claro, decir que, e o que temos que ter claro é que as órdenes teñen que saler sempre da persoa que ten a responsabilidade. Non se pode decir que o concelleiro de seguridade, ti que fuches concelleiro de seguridade, claro que tes responsabilidade. Eu estou convencido, Xulio, estou convencido, porque eu sí que te fixen un seguimento cando ti estabas aí, estou convencido que inmediatamente hubieras saído, estarías ali e hubieras dado a cara. Porque sei que en algún conflito que pasou e que, porque o movimento veciñal, ademais, ti sabes que en aquel momento éramos moi activos, cando ti eras de seguridade, e eu sei que ti dabas a cara sempre, que ti salías ao frente. Decir, non sei o que pasa no Concello agora, bueno, eu si sei o que pasa, non? E todos sabemos, pero que últimamente é que o único que pode dar a cara, si lle apetece, o señor alcalde. E que parece que os outros non contan. E aí é onde está realmente o problema. Que nos queda Orío por Muy poco tratar este asunto. puedo añadir, porque yo creo que Serafín ha definido perfectamente la situación. A mí me da la impresión de que no tenemos todavía absolutamente asumido o interiorizado el hecho de que cuando uno acepta un cargo político de cierta responsabilidad, lo acepta con todas las consecuencias, y una de las consecuencias en las que acepta es la responsabilidad cuando vienen pintando bastos, ¿no? Esto es una historia que se produce con cierta frecuencia y que en algunos casos, cuando se produce la necesaria explicación, se hace mal y se lía más la historia, o si no, pues será la callada por respuesta a algo que no se puede admitir. Yo naturalmente no pongo en duda en absoluto la garantía de un juez que atribuye o que imputa a determinadas personas como consecuencia de sus responsabilidades y de sus acciones, y por tanto habrá que esperar a que la justicia se pronuncie. Que la concejal de seguridad del Ayuntamiento de Vigo debe dimitir, yo personalmente creo que sí, con independencia de cuál será después el proceso y cuál será el resultado del procedimiento. Yo creo que sí, pero es la justicia la que interviene y por tanto pues, no hay más que decir. Simplemente que cada cual asuma sus responsabilidades, que las hay y se tienen. Es decir, yo cuando era director de un periódico, como todos los directores de los periódicos de España y del extranjero y del mundo mundial, pues cuando tenía un problema de tipo jurídico pues tenía que dar la cara, y yo me las he visto muchas veces con el juez y he pasado tragos muy malos y he estado en algún que otro caso imputado y no he dormido por las noches y no se pasa bien.
Por tanto, como supongo os pasa a los médicos, claro. Y entonces, pues cuando te toca, toca. Y como decía Julio, pues Julio lo ha tenido que vivir. Además, es que lo recuerdo, que te pusieron un cóctel molotov claro, es que, y eso, pues yo creo que va en el cargo, desgraciadamente. Ojalá no se produjeran estas cosas, pero son cargos que tienen un plus de, digamos, de peligrosidad o un plus de responsabilidad, y cuando tienes que hacerlo, porque nadie que yo sepa te obliga a aceptar un cargo político. Xulio. Unha única cousa, unha única referencia personal máis. Ademais, según as pesquisas policiais, non tiña moito que ver coa miña xestión como concelleiro de seguridade, pero é cousas que evidentemente poden vir co cargo, eso está claro. Pero é que eu é o que quixera poñer o acento. Primeiro, non está aberto o xuicio oral. Eu espero que revoque o propio xuez que está facendo a instrucción, que revoque esa imputación, porque para min de verdade que non ten sentido, e senón que o faga a Audiencia Provincial, e supoño que no plazo dun mes máis ou menos teremos unha resposta sobre eso. E, evidentemente, nun tema como este, eu, como vivín, non vexo a responsabilidade concreta desa concelleira, e estou seguro que, en caso de que se abra xuízo oral, vai a ser absolta, igual que no tema do concerto, igual que tal, saliu ben saído, ben librada. Ben resolto o tema para o Concello, e a oposición se quedou sin nada ao que agarrarse durante estes anos, porque nin eso foi adiante, non? Pero o que é indubidable é que como o vivín, non teño máis remedio que pedirvos que valoredes o feito en sí, non o resto da xestión. Facer a mezcolanza é máis partidismo, é máis populismo, electoralismo, é máis o mesmo. E conste que eu, por exemplo, non podo defender o 100%, son Xulio Calviño, son militante do PSDG, pero a política de comunicación do Concello a min non me convence al 100%, evidentemente, o teño dito en máis dunha ocasión. Posiblemente con outra política de información, como decía Serafín, pois a xente entendería moito máis isto e entendería que sería unha tremenda injusticia que resultara, na miña opinión, que resultara por este tema algo que ademais está envolto nunha nebulosa tremenda, porque é que nese tema o Concello o único que ten que ver é se pasou a revisión técnica anual que se fai en taller, non se fai na festa, se fai en taller e responsabilidade da Xunta, e ese documento estaba. Yo estoy completamente convencido Ese documento estaba. Faltaban outros papéis, pero non ese en concreto. Que a rosca estivera estropeada ten moi pouco que ver, e o Concello non tería prácticamente nada que facer en ese tema, porque non pode ter a ninguén ali inspeccionando cada montaxe de cada atracción. Non é así como poden funcionar as cousas. De aí que a Xunta, evidentemente, dificultara o tema das atraccións por razóns de seguridade. Agora teñen que cumplir unha norma UNE moito máis forte. As modernas non teñen problema, pero estas atraccións que teñen 20, 30 anos teñen tremendos problemas, e é absolutamente irresoluble tal como están as cousas. Por parte da Xunta non se facilitou porque, repito, non hai un esquema de como facer eso por parte dos concellos. Parece ser que van a arreglar e van a aclarar ese reglamento para que se poda facer dun xeito con garantías, pero é que ese accidente, co papeleo que tiñan que facer as atraccións coa festa, non tiña nada que ver. Entón, que isto hai que explicarlo rotundamente, eu non sei se aí entra tamén as propias valoracións dos servicios xurídicos que din este tema está xudúdice, non hai que falar demasiado, hai que facer a xestión donde hai que facela na xusticia, etc., etc.
Eu creo que de todos xeitos hai unha valoración política que facer e, dende logo, que non podo aceptar é que digades que o Concello se dedicou a culpar a outros. Eso non o fixo o Concello. Donde hai unha mostra de que se tentaba culpar ao presidente da Comisión de Festas ou ao xefe da policía, etc., etc. Eso non é así, non é así. En todo momento, o Concello o que fai é, obviamente, decir, están as cousas en as mans da xusticia e aí parou a cousa. E me parece que iso é un certo erro. Sí, Teruca, Serafín. A ver, é que a min dame a risa, evidentemente. Por que a policía e por que o presidente da Comisión de Festas tuveron que levar adiante a súa propia defensa con independencia do Concello? Porque realmente querían cargarlle o morto. Pero, mira, diseche unha cousa, Xulio. A política non é eso, efectivamente, a política non é eso. A política, estou con Serafín, é asumir responsabilidades cando corresponden, como ben dixo aquí o compañeiro Manu Orio. En este caso non se está a facer. É que estamos falando dunha imputación penal, é que estamos falando de que ese auto fala dunha conducta. Cando aquí ten talaredes, entón, déixame falar. Cando revoquen. Está falando Talaredes. dunha conducta imprudente e de causalidade desta actuación sobre as consecuencias de morte de un falecido, por certo, Iván, un rapaz moi novo, que non tiña que ter esa morte tan prematura. Dices, é que non hai que mezclar. Non, perdoa. É que esta concelleira é unha concelleira reincidente nas súas negligencias. E como ben sabes, nos xulgados, isto non o van a ter en conta, pero evidentemente nos xulgados e as defensas moitas veces valoran isto. Eu, como cidadán, valoro isto. Esta concelleira tiña que ter presentada a dimisión xa fai ano e medio. En este programa, que creo que o pedimos, en outros programas, Xulio, sabes que eu fui moi reiterativa con este tema. Pero vamos a ver, o Partido Popular pide un pleno extraordinario con 4 puntos que son moi razoables. Primeiro punto, a destitución inmediata desta concelleira por unha conducta negligente. É o que procede. Segundo punto, instar o alcalde a que dé explicacións, as explicacións correspondentes, que ata agora non teu ningunha. É que a único que se escoitou 28 segundos foi a Carlos Fon, que por primeira vez o vin con cara de pócar. A primeira vez. Mira que experto en asumir marróns e declarar contra esos marróns. Pois esta vez estaba tremendamente afectado. Terceiro punto, constitución de unha comisión de investigación. E ti vas a estar de acordo, Xulio, porque dices que nada está claro. Si nada está claro, hai que aclararlo e hai que abrir esa comisión de investigación. O cuarto punto é unha cuestión de ética. Que os 27 componentes da Corporación Municipal pidan e trasladen condolencias, pidan disculpas á familia e trasladen condolencias á familia de Iván. É que isto é unha cuestión de humanidade. O BNG está de acordo con isto. Por qué? Por que non se presentou de inmediato esa moción de censura? Pois penso... De pleno extraordinario. Perdón, pleno extraordinario. Xa estou eu trastocándome. Porque a mellor require tamén moción de censura. Por que non se presentou, se están totalmente de acordo nas reivindicacións, o BNG e o Partido Popular? Pois eso terá que explicarlo un pouco Serafín, porque evidentemente, se están de acordo, eu penso que o único problema ata agora que declarou Iglesias foi que o Partido Popular trasladoulle ao BNG esa necesidade de pleno extraordinario e pediulle o apoio, pero de inmediato comunicou en roda de prensa que o Partido Popular iba a solicitar ese pleno. Entón, bueno, parece que non asumía o protagonismo o BNG e dixo, non, vamos a darlle 3 días ao alcalde para que dé as explicacións. 3 días, podedes darlle un mes, o sea, non vai a dar ningunha explicación porque considera que non as ten que dar. Sempre é así o alcalde, el non considera. Entón, ao final, agora sí está desvalorando
o pleno extraordinario, porque é que non hai outra. O eso ou moción no ordinario, non hai outra. Temos que deixar aquí porque temos que ir a publicidade e agora falan Serafín e Orío para pechar este tema. Aquí no Vigo a Debate, en Televigo.